Hoxe mesmo aparece a noticia acerca da valoración da Caixa Galega. A Caixa Galega. Xa non o 15%, ese do que nos falaba, como un gran éxito o señor Núñez Feijó. Non, non, o 6,8% do novo banco. Por certo, polo tanto, un desastre, un fracaso tremendo desa política que está practicando o Partido Popular, encabezada en este caso polo señor Feijó. Porque non é porque o digamos nós, é que se está vendendo a Forro Galego a precio de saldo, pero de saldo de terceira rebaixa xa. E, polo tanto, é unha cuestión que merece explicacións. Xa non é que fixera unha política que conducira a isto, non, non, é que merece unha explicación. Temos dereito, os cidadáns de Galiza, a saber quenes son os responsables de que a cousa teña chegado aquí. Responsables políticos e, dende logo, xestores. E eu xa sei que isto é tabú, eh? Xa sei que isto é intocable. Pero digo, alguén terá que dar explicacións convincentes de por que se chegou a esta liquidación dos aforro galego como se está chegando en este momento. Pedirémolo tamén a nivel parlamentario. Bueno.